Unha obra original escrita por Tania Fuejo e un elenco de primeira no que actores profesionais compartirán escenario con afeccionados que se acaban de iniciar neste mundo. Son a carta de presentación de Non estamos tolas, o musical que o Grupo Mimarte ofrecerá este domingo en Ribeira. É unha hora e 5 de risoterapia. O día que lemos o guión por primeira vez, rímonos. Onte que fixemos o último ensaio, se volveremos a ensaiar, seguímonos rindo. Entón, quere dicir que a obra está moi ben estructurada, é super divertida e dinámica. Cando escribín este musical, que é inédito, que escribín eu, nunca pensei que collera esta cor. Esta cor solamente ten sentido gracias aos que formamos o equipo de Mimarte, este primeiro grupo de Mimarte de Ribeira, que moitos de vós xa os coñecedes, que é con xente daqui de Ribeira, que moitos xa teñen que ver co mundo do teatro, que xa veñen facendo teatro de fai moitos anos, pero outros son totalmente amateres. A función está prevista para as 7:30 da tarde e o reparto das invitacións comezará unha hora antes ás portas do auditorio. Aínda que a entrada é de balde, poderase colaborar coa Asociación Española contra o Cancro mediante a compra de rifas, coas que se optarán a unha vintena de premios doados por empresas locais. É unha gala benéfica tamén, para recadar fondos para a Asociación contra o Cancro. Vai a ser a 7:30 da tarde, como xa dixen, no novo auditorio. E o noso obxectivo é xuntar 3.000 euros que procederán das 3.000 rifas que pensamos vender para chegar a ese obxectivo. Temos para iso 20 regalos estupendos, todos eles de 20 diferentes empresas e establecementos da comarca, desde ceas hasta almorzos, tratamentos de beleza, tratamentos de cabelo, donaciones de vales de desconto para facer compras en diferentes establecementos. Estamos moi contentas. Como aperitivo, hoxe coláronse na presentación 3 personaxes que xa nos deixaron ver que as risas están aseguradas. Etiquetas aí, Natividade. Ai, válgame a virgen, que me encargou a señora, porque leva moi mala. Leva moi mal a señora, seguro? Sí, a señora.